O soño, viaxar nun cruceiro por todo o mundo. Facer un viaxe a Argentina para conocer uns primos hermanos. Quiero ser trabajadora social. Navegar, viajar, curarme lo que no tengo, la memoria. Acordarme sin mirar la agenda lo que hice la semana pasada. Bucear en la fosa de las Marianas. Volar en parapente. A gente que va arriba, pues. Volar. Me gustaría tener alas, ¿sabes? Sentir el viento en la cara. Y también lo que me gustaría es tener una autocaravana y viajar. Sueño cosas bonitas. Cuando me despierto no me acuerdo, pero sé que son bonitos porque tengo la cara sonriente. Me gustaría ser fotógrafo. Hai que posar. Tens que mirar mi Facebook. Retomar mi parte de vida artística. Ponerme a bailar, es lo mío. Realmente ser como fui antes. O meu lugar preferido, Vigo, a miña casa, ou en Lalín, donde nací. Santorini. Allí comí una cosa que le llamaban prica, un alga con la que hacen tortilla. Y es un recuerdo que me quedó grabado. Mi lugar favorito en el mundo sería la casa de Mamá María, que está en Perú. Asturias, la montaña, el mar, las islas, me encanta. La playa de Santa Cruz, me gusta mucho. Cuando estoy nerviosa voy al mar y me relaja todo. La playa. Doniños. Ir á playa de Ribeira. Nerja. Meu pobo, Santiago, aquí nacín e aquí estou. Bueno, igual algunha de vos está intrigada por saber que é eso de regalos que lle damos aos poñentes moderadoras, verdad? É unha cestiña vacía bolsillos e un llavero que elaboraron as persoas usuarias da Asociación de Dano Cerebral Adaceco a Coruña. Bueno, pues, todos queríamos, sempre lle damos un regalo de que fan as asociacións, en este caso, pois, contamos con Adaceco. Bueno, sí, un aplauso para eles, sí. Xa estamos na recta final da tarde, do día, afrontamos xa a última mesa da xornada, cas convidadas que nos veñen a contar o que están facendo con enfoque de dereitos outras entidades e discapacidades. Veremos ideas que podemos incorporar para o dano cerebral adquirido, presentadas e moderadas pola directora de Dano Cerebral a Coruña da ACECO, Natalia de Llano. Podedes ir subindo. Hola. Nos toca la última mesa, pero os aseguro que los que os habéis quedado va a merecer la pena. Va a ser el broche de oro, de verdad. Habéis visto durante la mañana que hablamos de lo que las entidades hacíamos, lo que se está haciendo en Galicia con el daño cerebral adquirido, con un enfoque de derechos. Ahora por la tarde, pues hemos visto que se hace en el ámbito del daño cerebral adquirido en otros territorios. Así que ahora vamos a ver qué se está haciendo en otras iniciativas actuales, en otras discapacidades y otras entidades. Y tengo aquí unas tres magníficas profesionales que me acompañan, como son Lola Santana, Lucía Muiña y Loli Portela. Voy a empezar con Lola Santana, que tiene una amplísima trayectoria. La voy a resumir porque es muy amplia. Ella es abogada, es jurista y bueno, estuvo trabajando toda la vida con diversos colectivos. Forma parte desde 2020 de ASPACE y desarrolla su labor fundamentalmente en el ámbito de la autodeterminación, y lucha contra la discriminación. Así que os dejo con ella y muchas gracias. Bueno, boas tardes, moitas grazas a Dano Cerebral por convidar a Aspace Galicia a este encontro. Bueno, un pouco o que veño a tratar aquí é as diversas actividades que facemos na Federación Aspace Galicia de Parálise Cerebral e nas súas entidades membro para promocionar o exercizo de dereitos das persoas usuarias. Partimos do modelo de enfoque social de dereitos. Non quero centrarme moito nel porque pola mañana xa estivechedes con isto, pero bueno, partimos do modelo de que son as propias persoas con discapacidade quen toman as súas propias decisións, son protagonistas da súa vida. Partendo do coñecemento dos seus dereitos, do autoempoderamento, crendo que son suxeitos titulares de dereitos, non obxectos de dereito, para pasar a tomar acción, solicitar o recoñecemento dos seus dereitos e tamén defendelos. Tamén supón a toma de decisións, pero o dereito a equivocarse, é dicir, aceptar as consecuencias das decisións que tomen. Nos, bueno, dende vai uns poucos anos, en todas as entidades Aspace, empezamos a traballar co que, bueno, denominamos modelo de enfoque social de dereitos. Partimos da óptica dos dereitos, por suposto, de a Convención de Dereitos das Persoas con Discapacidade de Nueva York, a Carta de Dereitos Humanos, e tamén bueno, a nosa Constitución, no?, e a normativa estatal. Partimos diso para legitimar a persoa, pasando, pois, sobre todo os profesionais que traballamos con eles e elas, a ser un apoio instrumental. Falamos de ser as súas mans e os seus pés, pero que sean elas as que decidan, non decidir por elas. Ese vai a ser sempre o centro do modelo para mellorar a súa autonomía e promover a autoxestión na toma de decisións. O que vamos a intentar sempre é aplicar o modelo a todas as persoas, independentemente das necesidades que podan ter. E aquí quizáis é, claro, na parte en que máis estamos traballando e máis esforzos temos que adicar, que nas persoas con maiores necesidades de apoio. Así que, bueno, é o que máis nos está costando, non? Pero intentar que este modelo sexa para todas as persoas. Para iso, pois promover a súa participación independentemente das necesidades que teñan, facilitar os apoios que requiran para esa participación, dar a coñecelo e tamén a sensibilización, o sea, é algo fundamental, non só a participación das persoas e das familias, senón tamén a concienciación da sociedade e de todos os suxeitos participantes, non?, sobre todo as administracións públicas e demais, o sea, unha gran labor de sensibilización. E por último tamén transformar as contornas, o sea, falamos tamén das barreiras físicas, actitudinais, pero tamén desas barreiras metafóricas, non? Intentar sortealas para conseguir ese acceso real efectivo no exercizo de dereitos. Un pouco para traervos que realmente para o que estamos aquí, os proxectos que estamos levando a cabo para promocionar ese exercicio de dereitos de toma de decisións. O proxecto Exerzo os meus dereitos creouse en 2022, é moi parecido a, bueno, poderíamos decir que é moi parecido na maneira de traballar a cidadanía activa. Este proxecto xurdiu en 2022 como unha forma práctica de levar a cabo outro proxecto que xa se estaba facendo a nivel nacional, que é Coñece os teus dereitos. Sería a parte práctica, por así decirlo. Entón, está formado por un grupo de cada unha das entidades federadas en Coruña, Vigo, Pontevedra e Lugo, por persoas que son tamén membros de Cidadanía Activa, e o obxectivo principal é asegurar cos apoios instrumentais que sexan necesarios que as mulleres e homes con parálise cerebral e outras discapacidades con grandes necesidades de apoio exerzan os seus dereitos en primeira persoa dunha forma proactiva e acadar pois, as condicións de igualdade en comparación co resto da cidadanía. Cando plantexamos este proxecto ao principio en Federación, discutimos moitísimo como nomealo, non? Pois grupo de defensa, autoxestores de dereitos, e demais, ao final acabamos falando de "exerzo os meus dereitos", un pouco pola frase que tiña Clara Campoamor cando defendeu o o dereito ao sufraxio feminino, que moitas pois outros partidos dicían que as mulleres aínda non estaban preparadas para exercer o voto. E o que dicía ela era que a liberdade aprende exercéndose. Pois por iso mesmo exerzo os meus dereitos, tamén unha forma de coñecer os dereitos, esa labor de autoempoderamento da que falaba antes. Nestes grupos, neste proxecto, participamos os grupos de cidadanía activa, o Servizo de Asesoramento Legal de Federación, os responsables dos grupos de cidadanía activa, que son as psicólogas e psicólogos das entidades, e tamén o equipo de comunicación para darlle visibilidade. Este ano contamos con dúas compañeiras máis de Federación que son técnicas de proxecto, pois pola boa acollida que tivo o proxecto, pois sí que aumentou o traballo das necesidades. Os principios de actuación que temos van a ser o respeto á vontade, desexos e preferencias. Bueno, as persoas que están nos grupos son representantes dos seus compañeiros e compañeiras. Son eles e elas as que teñen que decidir que accións vamos a levar a cabo durante o ano. Máis ou menos levamos unha acción o ano. Aquí o importante non é o número de accións que se van desenvolver, senón que sexan coa maior participación das persoas usuarias. O sea, promocionar sobre todo a súa autonomía. Se tardamos un ano ou un ano e medio en facela, non nos importa. Se hai outras accións ou reivindicacións, temos outros servizos para intentar cubrilas. Partir da promoción da autonomía persoal, independentemente das súas necesidades, a perspectiva de xénero como algo transversal en todas as accións que levemos a cabo, principalmente, sobre todo, pola doble discriminación que teñen as mulleres con discapacidade, polo feito de seren mulleres e por ter discapacidade. E a máis decatámonos por estudos que se fixeron en Confederación que as mulleres participan pois un 50% menos en todas as accións respecto dos homes, perdón, en todas aquelas accións relacionadas co exercicio dos seus dereitos. O principio de intervención mínima, é dicir, pois o que falábamos antes, ser un apoio instrumental e darlle publicidade e transparencia. E as temáticas principalmente van a ser a vulneración de dereitos que afecten ao colectivo no seu conxunto, actuando en propio nombre e representando os seus compañeiros. Cando se trata de vulneracións individuais, o tramitaríamos polo Servizo de Asesoramento Legal. Bueno, al menos porque eu estou nese servizo, pero un dos grandes beneficios que notei con este proxecto é que puidemos acercarnos máis ás persoas usuarias. Sí que notamos un aumento no número de demandas por parte das persoas con parálise cerebral que antes non tiñamos tanto. Por outra parte, o que vamos a tratar tamén son as situacións de discriminación polo trato menos favorable por a situación de discapacidade, xa sexa pois nos termos de discapacidade directa, indirecta, por asociación, etc. E logo tamén unha parte de formación e información ao resto da cidadanía para esa concienciación e sensibilización da que falábamos antes. Bueno, como traballamos? Moi resumidamente, o primeiro que facemos é detectar pois unha situación de vulneración ou discriminación, como imos a tratala. É o grupo quen ten que elixir, escoitando tamén o resto dos seus compañeiros e compañeiras, que acción queren levar a cabo. Unha vez que vemos pois o tema a tratar, pois por exemplo, pois unha situación de discriminación, traballamos en determinar pois a que dereitos lles afecta. Por exemplo, pois estamos traballando con unha falta de accesibilidade na cidade de Pontevedra, polas barreiras físicas que imos atopando. Entón, traballamos primeiro en saber que dereitos lles afecta como persoas. Pois, por exemplo, o dereito á mobilidade, non? Plantexamos a acción que imos levar a cabo, pois presentar unha reclamación, pedir unha reunión, facer unha campaña, etc. Facémoslle seguimento e publicidade e tamén a xestión dos resultados. Neste sentido, me refiro a traballamos moito. Aplícanselle pois moito esforzo por parte das persoas usuarias. Moitas veces non obtemos o resultado que queremos ou temos que seguir insistindo e insistindo, aunque, bueno, isto é algo normal no noso sector, non? Pero tamén xestionar un pouco a frustración que a veces nos xenera, pero vamos, a todos e a todas. Bueno, temos moitas accións agora mesmo en funcionamento en cada unha das entidades. Bueno, resumilas, non sei como vou de tempo. Bueno, pois nada, no proxecto Exerzo os meus dereitos, no caso de Vigo, levamos a cabo unha reclamación pola perda de o servizo PMR de Vitrasa, que eran uns autobuses para persoas con mobilidade reducida, que iban de porta a porta. Desapareceron coa pandemia do COVID e agora xa non os volveron a poñer porque din que como todos os autobuses teñen rampla, xa son accesibles, porque claro, con ter unha rampla xa sempre é todo accesible. Entón, bueno, logo ademais a nova flota de autobuses para as persoas con parálise cerebral, que como os podedes fixar, levan unhas cadeiras moi grandes na maioría dos casos, os novos autobuses, as zonas reservadas para poñer a cadeira son aínda máis pequenos e teñen máis barreiras ou obstáculos. Presentamos varias reclamacións, conseguimos unha reunión coa xefa de servizo e coa concelleira da área de transporte. Sí que bueno, aceptaron bastante ben as propostas que lles fixo o grupo, fomos todo o grupo alí ao Concello, tamén a presentar a reclamación, que bueno, foi gracioso cando fomos a presentar a reclamación porque chegamos tarde, e unha hora de retraso, xa non estaba o rexistro aberto porque pasaron dous autobuses que non tiñan a rampla funcionando. Entón, bueno, pois con máis motivo facía falta esa reclamación. Estamos dándolle seguimento a esta acción e sí que, bueno, levaron a cabo algunhas das cousas que solicitamos. No caso de Pontevedra, como comentaba antes, estamos cunha reclamación das barreiras arquitectónicas e físicas nos itinerarios da cidade de Pontevedra. Fixemos un informe de todos os bueno, problemas que fomos atopando. O que traballamos moito tamén nas reunións dos grupos é: me vou a queixar, pero tamén vou a dar solucións, vou a dar propostas de mellora, porque aquí está moi ben queixarse, reivindicarse, pero tamén intentar mellorar as cousas, non? Entón traballamos moito niso: error detectado ou problema, proposta de mellora. No Concello de Lugo, o tema de a instalación dun camiador inclusivo na cidade, como xa se conseguiu en Pontevedra. Bueno, tivo tamén moi boa acollida, e logo, bueno, estamos traballando sobre todo con accesibilidade. Un pouco por traervos outras accións que levamos a cabo nas entidades de Aspace, a cidadanía activa, que, bueno, xa coñecedes, a tedes en dano cerebral, pero bueno, isto é un proxecto máis coordinado con Federación. Ao longo do ano falan, bueno, tratan un tema, se fan reunións semanais dos grupos, tratan un tema ao ano, este ano é enfoque social de dereitos e emocións. O xoves pasado tamén en Compostela tivemos o encontro de cidadanía activa autonómica, onde se reuniron todos os grupos de cidadanía de cada unha das entidades. Sobre todo traballaron bueno, un pouco que estou falando eu agora, verdade? Foi o mesmo tema. Pero tamén o que queríamos tratar moito con eles son as formas de participación deles en federación, porque sí que é certo que como non estamos todos os días con eles nos centros, quedan como un pouco máis apartados. E sí que queremos traballar unha participación máis activa con federación. Por outra banda tamén tratamos pois todas estas, unha posta en común de todo o que fixemos no proxecto de Exerzo os meus dereitos. Outra das que isto xa en cada unha das entidades é o Consello Asesor, que o teñen en Vigo, en APAM, ou o Consello de Participación en Coruña. É un grupo representativo de tres ou catro persoas con parálise cerebral que son elixidas entre o resto de persoas membros das entidades, máis ou menos cada 4 anos se fan eleccións. Eles teñen a función, sobre todo, de os aspectos organizativos dos centros, xa se sean residencias ou centros de día. Encárganse de trasladar suxerencias ou queixas á xunta directiva, á xunta de socios, xerencia, pero tamén as xuntas xerencia trasladanlle consultas, piden a súa opinión e tamén encárganlles pois informes ou que se encarguen de comités, de ver, por exemplo, en Coruña estaban facendo un estudo co resto dos seus compañeiros sobre a aplicación de tecnoloxías. E outras formas de participación, xa de verdad que remato aquí, unha cousa que están facendo que a min pareceme moi, moi interesante é a selección de persoal. En Amencer en Pontevedra, en APAN en Vigo, unha das persoas dese consello asesor forma parte do grupo de selección das persoas traballadoras que van a traballar nos centros. Teñen en conta, o sea, poden facer preguntas, están na entrevista, e logo se ten en conta pois, a súa impresión, non? Co mesmo valor que o resto de profesionais que se encargan da selección. Nos casos, porque aquí parece que estou vendendo moito o que facemos, pero sí que, por exemplo, no caso da Aspace Lugo, o ser unha asociación moi pequena, que está moi dispersa pola orografía de Lugo, non? Sí que temos máis problemas en crear eses grupos de consello asesor, de o proxecto de Exerzo os meus dereitos, pero sí que unha cosa moi interesante que teñen é que a xunta directiva está formada por cinco membros e dous deles, a presidenta e un dos voceiros, son persoas con parálise cerebral. E, bueno, ata aquí. Moitas grazas. Muchas gracias, Lola, por señalarnos todo vuestro trabajo. Yo creo que es bueno para nosotros también ver que otros colectivos, otras entidades, van un poco en la línea de lo que estamos haciendo nosotros, como hemos visto en toda esta jornada. Es importante que todas las discapacidades vayamos todas a una, como, bueno, celebramos el Día de la Discapacidad baixo o mesmo paraguas, entonces es bueno que lo veamos. Pero también quería señalar las frustraciones que has comentado, porque yo creo que todas las profesionales aquí lo han asumido como propias. Es algo que pasa, en lo que hay que trabajar, pero no estás sola en esto, es algo que ocurre. Muchas gracias, Lola. Os voy a pasar ahora con Lucía Almuiña. Lucía es educadora social de Cogami desde hace 4 años. Ella estuvo trabajando como técnica en las viviendas de transición a la vida independiente del proyecto Rumbo, que ya habéis conocido durante esta jornada también. Y actualmente sigue como educadora en la vivienda tutelada de Cogami en Mos. Hola. Sí. Hola, boa tarde a todas e a todos. Gracias por, bueno, convidarme a participar nesta xornada e bueno, pois un pouco dar unhas pinceladas, un breve resumo do que foi pois as vivendas de transición no proxecto Rumbo. Dentro, bueno, do proxecto Rumbo, entre todos os obxectivos que había de traballo, un eran as vivendas de transición á vida independente, pois que consistía en poñer en marcha unha serie de vivendas, de aloxamentos para pois que persoas con discapacidade que queren iniciar un proxecto de vida independente, pero non dispoñen de recursos nin os apoios necesarios, pois contasen con esa vivenda, un espazo e un tempo de adaptación, de transición, de aprendizaxe propio de cara a pois, poderse plantexar un proxecto de vida independente en autonomía completa. No caso da nosa entidade, as vivendas de transición ubicáronse na cidade de Lugo e en Mos, con dúas vivendas en cada un dos concellos. En canto á búsqueda de vivenda, foi un dos grandes problemas antes de comenzar, non?, o que foi a pilotaxe durante ese ano, non?, a búsqueda de vivenda accesible, tamén, bueno, dentro de uns parámetros económicos que entrasen dentro da financiación e, bueno, que foran accesibles. Das vivendas que conseguimos atopar, nas dúas de Lugo e nunha das vivendas de Mos foi preciso, pois, levar a cabo unha serie de obras de mellora e de accesibilidade. Esta pilotaxe das vivendas de transición tuvo lugar durante todo o ano 2023 e repartimos ese ano en 6 meses. Non? As persoas que accederon ao proxecto de vivendas de transición estuveron 6 meses. En total pasaron polas vivendas 18 persoas, das cales, pois, 14 eran homes e 4 mulleres. Digamos que o protocolo de atención da vivenda de transición, de como estruturamos un pouco o traballo máis, digamos, dos técnicos, previa a entrada na vivenda, pois se fixo, pois eso, un contacto inicial de presentar o proxecto en que consistían as vivendas de transición, pois a outras entidades coas que colaborábamos, a servicios sociais dos concellos, e eles, bueno, pois nos foron derivando persoas para participar neste proxecto. Se tiña unha entrevista con estas persoas susceptibles de participar, nas que se lles plantexaba en que consistía a vivenda de transición, como podía encaixar no seu proxecto de vida, e unha vez que esa persona pois, aceptaba participar, pois se elaboraba, non?, un proxecto de vida independente, non? En canto ás necesidades que se detectaban, pois, nesas entrevistas iniciais, pois se elaborou, non?, un pouco o proxecto de vida independente individual de cada unha desas persoas. E despois, para levar a cabo ese proxecto, contábamos coa figura de asistencia personal. Entón, bueno, pois, tamén se facía, pois, un emparellamento de esas persoas participantes cos asistentes persoais que contábamos. Unha vez xa, pois, bueno, na vivenda, pois, se presentaba a vivenda, a acollida e se establecía un pouco que serían as rutinas. O desenvolvemento, bueno, está un poquinho pequeno, se foi ao largo bueno, de todos eses meses de estar no proxecto, se iba facendo un seguimento da persoa tendo en conta os obxectivos que se plantexaran dende un principio, non?, que plantexaba a persona que quería traballar e conseguir durante a súa estadía no proxecto perdón, e digamos que as áreas nas que englobaba ese proxecto, pois eran a área pois, de convivencia, ocupacional, saúde, a parte económica, formativo laboral e de participación social, que, bueno, como que se estuvo falando ao largo do día, pois da importancia, non?, de participar na comunidade, de acceder aos recursos do entorno e de donde vivimos. Se veu tamén a parte das melloras de accesibilidade en canto, pois, dentro das vivendas, pois, a que produtos as persoas podían precisar para no seu día a día ser o máis autónomos posibles, pero tamén, bueno, pois, de cara a, pois eso, a participación na comunidade. Este proxecto de vida individual de cada unha das persoas, cando levaban 3 meses, se facía unha revisión ca persoa e co seu AP de referencia e se vía, bueno, pois como fora a evolución nesos 3 primeiros meses, se había que desbotar algúns dos obxectivos ou renovar, actualizar ou, bueno, ver que melloras habría que seguir facendo. Vale. Dentro do que era a organización das vivendas de transición, bueno, o principal era o proxecto de vida independente de cada unha das persoas, non?, que é o que rexía e o que guiaba o día a día na vivenda. Despois tamén, bueno, si antes falaba. Sabina do que, pois, nunha residencia, pois, vivir 39 persoas, non? E planificar e respetar os intereses de cada un, bueno, pois tamén, aínda que éramos unha vivenda un pouco máis pequena, só eran cinco persoas, pois tamén se necesita, non, dunha planificación, pois, a nivel pois, de tarefas, de horarios, de quendas e de turnos dos APs para cubrir, pois, aquelas necesidades das persoas que se atopaban nese momento na vivenda. Se levaban a cabo, pois, asambleas semanais nas que participaban todas as persoas, máis os asistentes persoais, e logo, bueno, pois tamén se tiñan reunións de equipo entre os asistentes personais bueno, e as educadoras ou técnicas das vivendas para ver bueno, un pouco pois eso, como estábamos traballando e cambios ou melloras a facer. E logo, bueno, pois tamén se planificaba, pois, o ocio tanto a nivel individual como grupal de cara, bueno, pois, participar no entorno. A figura do asistente persoal, bueno, xa se estuvo falando antes, Rocío falou moi ben de o que é asistencia persoal, xa me adiantou camiño. Bueno, en Cogami, dentro do Servizo de Promoción da Autonomía Persoal, dende o 2007, xa estamos xestionando un servicio de asistencia persoal e a nosa participación no proxecto Rumbo o que quixemos foi pois pilotar esta figura como unha figura compartida. Dentro das vivendas levouse a cabo, bueno, a formación e a contratación de 10 persoas para desenvolver a figura do asistente persoal, cinco para as vivendas de Lugo e cinco para as vivendas de Mos. Cada persoa participante tiña un asistente persoal de referencia, pero digamos que despois os outros catro APs lle prestaban os apoios e os acompañamentos que esa persoa precisase. Esta figura compartida tamén o que permitía era, pois, organizar unha serie de turnos para cubrir o maior posible, pois, as necesidades que podían presentar as persoas que estaban participando nas vivendas. E, bueno, xa para rematar un pouco a modo de conclusións e reflexións, bueno, fago as reflexións que facía Rocío, creo, as tomo tamén, eu creo que son reflexións que saliron do proxecto Rumbo, non? E que creo que todas as entidades compartimos. Das persoas que participaron nas vivendas de transición, dúas persoas transitaron a unha vivenda independente, que, bueno, nos pareceu como algo positivo. Non obstante, estas persoas tuveron que cambiar a súa vida totalmente, porque, bueno, no caso de estas dúas persoas, unha era de Ferrol e o seu novo proxecto de vida o trasladou a Vigo, e outra das persoas era da Estrada e trasladou o seu proxecto de vida a Ordes, pois principalmente porque, bueno, pois o aluguer e a realidade do aluguer e da vivenda accesible, non? Que é unha das barreiras que nos atopamos durante este proxecto, non? A realidade de que non hai vivenda accesible e cando se atopa unha vivenda accesible pero que ao mellor precisa algunha serie de, pois, adaptación ou obra, pois nos atopamos con pois, donos que non permitían esas adaptacións. O acceso á prestación de asistencia persoal, non? Que si é un servizo que se descoñece totalmente, os criterios para acceder a ese servizo non son realistas coas necesidades das persoas. Como xa falei, bueno, pois tamén o mellor igual entender a figura de asistencia persoal como unha figura compartida, non? Que pode ser que o mellor igual dúas persoas non necesitan unha asistencia tan 24/7 e poderían beneficiarse dúas persoas dunha mesma asistencia persoal e iso, bueno, pois sería un recurso bastante positivo. E, bueno, pois plantexar tamén, pois, as vivendas de transición como un recurso que se necesita e que debería estar aí para que, bueno, pois as persoas con discapacidade que antes que queiran dar ese paso, non, a escoller a súa vida e a escoller a súa Donde queren facer o seu proxecto de vida, pois ese paso previo a pois facelo. E, pois nada, moitas gracias. Muchas gracias, Lucía. Me imagino que fue un trabajo arduo y difícil, pero al final satisfactorio. A ver qué depara el futuro con las viviendas de transición. Ojalá siga para adelante. Vamos a terminar la mesa con los aspectos básicos de accesibilidad cognitiva, porque, bueno, muchas veces está olvidada por la sociedad. La accesibilidad cognitiva, es verdad, lo que hemos hablado aquí, pues lo que decía Lola también, lo que se ha dicho aquí, los autobuses, la rampa, pero bueno, hay otros aspectos que también son importantes. Y de esto nos va a hablar Loli Portela, que es experta profesional en accesibilidad cognitiva, lectura fácil y otros recursos. Es la responsable del programa de accesibilidad cognitiva de Plena Inclusión de Galicia desde el año 2013, que ya llovió. Nada, pues, ¿se me oye? Sí. Dar antes de nada las gracias a Daño Cerebral Galicia por invitar a Fadenga para hablar de accesibilidad cognitiva en esta jornada. Bueno, para los que no conozcáis Fadenga, es una federación que apoya a personas con discapacidad intelectual y a sus familias. Tiene 41 asociaciones federadas dentro de la comunidad gallega. Yo llevo el programa de accesibilidad cognitiva dentro de la federación, como todos en vuestras entidades y en el resto del movimiento asociativo, hacemos muchas actividades y tenemos muchos programas, pero tenemos uno específico relacionado con accesibilidad cognitiva. Y antes de empezaros a hablar de lo que es la accesibilidad cognitiva, pues me gustaría que pusierais un vídeo muy cortito que dura un minuto. Vale, en este vídeo se puede ver un poquito ejemplos de recursos que promovemos desde la accesibilidad cognitiva, ¿no? Apoyos visuales a las personas para que no tengan que utilizar la memoria, ¿no? Apoyos visuales para saber qué nos están diciendo cuando vamos a un restaurante a comer, imágenes o pictogramas o señalética accesible para poder movernos de forma autónoma en los espacios y mapas fáciles, sencillos para poder movernos de forma autónoma por la ciudad. Son como recursos específicos dentro de la promoción de la accesibilidad cognitiva, que el CERMI define como la característica de los entornos, procesos, actividades, bienes, productos, servicios, objetos, instrumentos que permiten la fácil comprensión y la comunicación. Como veis, afecta a todo, ¿no? A todo nuestro entorno, a todo lo que hacemos en nuestro entorno, todos los servicios que utilizamos, todos los instrumentos que utilizamos en nuestra comunidad, ¿no? Deberían ser accesibles cognitivamente, ¿no? Tiene que ver la accesibilidad cognitiva con la fácil comprensión y la facilidad de la comunicación. ¿Qué exigimos dentro de la accesibilidad cognitiva, ¿no? Cuando hacemos el mundo más fácil de entender? Pues que se disminuya la dependencia de la memorización como herramienta para recordar la información, ¿no? En el entorno en el que vivimos, que no tengamos que depender de nuestra memoria para poder desenvolvernos en nuestro entorno. Utilizar el mayor número de formatos complementarios para transmitir la información y el entorno en el que vivimos, visual, auditiva, gráfica. Reducir la necesidad de las personas de utilizar sus habilidades organizativas complejas, ¿no? A veces las cosas que tenemos que hacer en el entorno en que nos vivimos, nos exige realizar unas actividades cognitivas muy complejas, ¿no? Y nos agota, ¿no? Como decían a veces las compañeras, ¿no? De hacer muchas actividades acabamos agotados. O hacer a mí me preocupa mucho, por ejemplo, Cada vez que tenemos que hacer alguna actividad utilizando las nuevas tecnologías, ¿no? Todos los procedimientos que tenemos que hacer con la administración o con cualquier otro servicio que utiliza las nuevas tecnologías, a veces son muy complejas, ¿no? Y requieren muchísimo esfuerzo para terminar, ¿no? Para realizar esa actividad. Presentar un vocabulario a nivel de la lectura o que se aproxime al nivel de comprensión de los receptores, ¿no? A veces estamos acostumbrados a utilizar un lenguaje que tiene que ver mucho con la actividad que realizamos, pero que a veces está muy lejos de las personas que tenemos delante, ¿no? Con las que estamos interactuando. Tiene que ver con eliminar, sustituir o modificar situaciones en las que el ruido excesivo o la sobrecarga de estímulos pueden reducir la atención, limitar la capacidad de discriminar estímulos y dificultar el procesamiento de la información, ¿no? A veces tenemos mucho ruido visual, auditivo, y eso dificulta que las personas nos podamos entender la información o podamos realizar las actividades en el entorno. Mantener características de los propios entornos que pueden influir en su accesibilidad. Por ejemplo, si un edificio tiene algún elemento reconocible como una cúpula, podremos usar ese elemento para facilitar la identificación y la orientación. Esto tiene que ver con la accesibilidad cognitiva de entornos, de espacios, ¿no? Cómo nos movemos por los espacios. ¿Qué apoyos tenemos en accesibilidad cognitiva? La lectura fácil, que es una metodología que pretende la elaboración de textos para que las personas con dificultades de comprensión lectora puedan acceder a la información, vídeos sencillos, señales claras que nos permitan orientarnos de forma autónoma en un espacio, caminos fáciles de seguir, aplicaciones de móvil que te apoyan y personas que te apoyan, ¿no? Yo siempre digo que las personas también somos un recurso de accesibilidad, ¿no? Las personas podemos hacer que las cosas sean más fáciles de entender o más difíciles. Vale. ¿Qué derechos tiene la accesibilidad cognitiva? ¿Qué podemos hacer a través de la accesibilidad cognitiva? Pues nos permite comprender el entorno en el que vivimos, contar con una atención personal adecuada y adaptada que se adapte a nuestras necesidades, nos permite movernos con facilidad y seguridad en entornos y edificios, acceder a información, los productos y los servicios que disponen todas las personas. Tenemos más posibilidades de relacionarnos con otras personas y, por tanto, de exclusión. Si yo entiendo el entorno en el que me muevo, puedo participar, ¿no? Y si puedo participar, pues puedo tomar decisiones. Podemos utilizar las instalaciones posibles y participar en la comunidad como ciudadanos de pleno derecho. La accesibilidad cognitiva es una pata, ¿no?, de la accesibilidad universal, igual que la accesibilidad física, igual que la accesibilidad sensorial. Nosotros decimos que es un derecho llave porque abre la puerta a otros derechos, a la salud, a la educación, al empleo, a la cultura, a la vivienda. Cuando el movimiento asociativo reclamaba oposiciones específicas para personas con discapacidad intelectual, se adaptaron también los temarios, ¿no? Se adaptaron los temarios a lectura fácil y gracias a que los temarios eran accesibles y las pruebas eran accesibles, pues las personas pudieron acceder al empleo, ¿no? Al derecho al empleo. La accesibilidad cognitiva es necesaria para algunas personas y útil para todas. Yo siempre digo que no creo que nadie se queje porque las cosas sean fáciles. Vale. Hasta hace muy poquito la accesibilidad cognitiva no aparecía en la legislación, ¿no? No existía, no se nombraba. Sí que se recogía la accesibilidad a la información, la necesidad de la comprensión, pero no aparecía específicamente. En la Convención de Personas con Discapacidad del año 2006, que está ratificada por España, se recogían algunos artículos que tenían que ver con accesibilidad cognitiva. Hablaban que el lenguaje es sencillo como un sistema de comunicación, que los gobiernos tenían que tomar medidas para que las personas con discapacidad accedieran a la información, a la comunicación y al entorno. Se hablaba en el artículo 21 de acceso a la información y en el artículo 30 de acceso a la cultura, ¿no? Y se reclamaba que también tenía que existir material cultural en formatos accesibles y comprensibles. Bueno, no sé si voy muy rápido, pero como no tengo mucho tiempo. La primera vez que aparece la accesibilidad cognitiva en la ley, ¿no?, como accesibilidad cognitiva, como una pata, es en la reforma de la Ley General de las Personas con Discapacidad, que es del año 22. Y se reforma específicamente para recoger la accesibilidad cognitiva como una parte de la accesibilidad universal, ¿no?, que permita la fácil comprensión, la comunicación y la interacción a todas las personas, ¿vale? ¿Qué se incluye dentro de la accesibilidad cognitiva? Recursos como la lectura fácil, sistemas alternativos y aumentativos de comunicación, pictogramas y otros medios humanos y tecnológicos disponibles para ese fin. Se recoge también en esa ley los ámbitos en los que se puede reclamar, ¿no?, la accesibilidad cognitiva. Bueno, y en la que hay que tener también en cuenta la accesibilidad universal, las telecomunicaciones y la sociedad de la información, los espacios públicos, los transportes, los bienes y servicios a disposición del público, aunque no sean públicos, sean de acceso público, las relaciones con las administraciones, la administración de justicia, la participación en la vida pública y en los procesos electorales, el patrimonio cultural y el empleo. Vale, muchas leyes recogen, ¿no?, aunque no hablen de accesibilidad cognitiva concretamente, recursos de accesibilidad, pero os he traído una que yo creo que es especialmente importante, que es la reforma de la legislación civil y procesal para los apoyos a personas con discapacidad, que se reformó en el 21, que esta ley recoge en el artículo 7 bis aspectos muy concretos que tienen que ver con accesibilidad cognitiva, ¿no? Habla de que en los procesos en los que participan personas con discapacidad se tienen que realizar adaptaciones y ajustes que sean necesarios para garantizar su participación, ¿no? Esos ajustes y esas adaptaciones las puede pedir cualquier miembro de las personas que participen en el proceso judicial, o sea, el Ministerio Fiscal, los abogados, los jueces, la persona que participa directamente, ¿no? Y esas adaptaciones tienen que ver con la comunicación, la comprensión y la interacción con el proceso judicial. Se establece, bueno, desde aquí veo muy poquito, pero más o menos, se establece que se tienen que adaptar todas las comunicaciones, los procesos judiciales para las personas con discapacidad que tengan dificultades de comprensión. Cualquier persona con discapacidad, establece esta ley. Las comunicaciones orales y escritas tienen que estar adaptadas para que las personas las entiendan y se utiliza el recurso de la lectura fácil. También contarán con los apoyos necesarios para que la persona se pueda hacer entender y que las personas del proceso judicial la entiendan, y todas las medidas de apoyo a la comunicación oral de personas sordas, con discapacidad auditiva, sordociegas. Después también establece la ley que puede participar en el proceso una persona facilitadora, una figura que es el facilitador, para ayudar en las tareas de adaptación y ajustes necesarios para que la persona con discapacidad entienda y sea entendida, ¿no? Es un apoyo objetivo que no va de parte de ninguna parte del proceso judicial, que apoya a la persona y también a las personas que están, a los jueces, a los abogados, a los fiscales en el proceso judicial, a entender también a la persona, ¿no?, a recoger las demandas que establece la persona. Y además de esa figura, la ley establece que todas las personas con discapacidad que participan en un proceso judicial tienen derecho a estar acompañadas por la persona que ellos decidan. Vale, después también he recogido así alguna legislación relacionada con salud, que establece que, por ejemplo, la del consentimiento informado y la historia clínica de los pacientes, establece que la información tiene que ser verdadera, comprensible y adecuada a las necesidades del paciente, continuada, razonable y suficiente, ¿no? Hay muchas leyes que establecen que la información tiene que ser comprensible y que el entorno tiene que ser comprensible, por lo tanto, tiene que ver con accesibilidad cognitiva. Vale, ¿qué hacemos nosotros desde la Federación para promover la accesibilidad cognitiva? Trabajamos en la accesibilidad cognitiva en entornos físicos, a través de la comprensión de la cadena de comprensión fácil. Trabajamos en entornos físicos, en edificios, para que sea comprensible la localización y acceso al edificio, la orientación y el desplazamiento, los usos y la identificación de los espacios que existen dentro de ese entorno, la información que existe sobre seguridad y emergencias y la atención al personal, ¿no? Nosotros hacemos evaluaciones de accesibilidad cognitiva de entornos para mejorar toda esa cadena de comprensión para que las personas sean los más autónomas posibles en los espacios. Después también adaptamos documentos a lectura fácil, adaptamos documentos a lectura fácil de muchos temas. Adaptamos documentos a lectura fácil que tienen que ver con los programas que nosotros trabajamos, pues los programas de salud, los programas de mujer, los programas de participación. Ahí tenemos algunos ejemplos. Hicimos una guía de los pasos para seguir, para votar por correo o para votar de forma presencial en los últimos procesos electorales. Elaboramos mucha documentación relacionada con mujer, porque tenemos un proyecto específico de empoderamiento de mujeres con discapacidad intelectual, y este es un ejemplo de las guías que hacemos. Esta se llama la consulta en ginecología. También hemos elaborado documentación sobre salud, por ejemplo, cómo pedir la tarjeta sanitaria preferente, bueno, que aquí se llama tarjeta AA, ¿no? Y todos los pasos que hay que seguir, los requisitos. Elaboramos mucha información en lectura fácil para que las personas cuenten con ella, ¿no? También adaptamos documentos de la Administración Pública. Tuvimos una solicitud de la Xunta de Transparencia para adaptar la información, hacer una guía que explique qué información hay en el área de transparencia de la Xunta de Galicia. Dentro del proyecto de acceso a la justicia, que tenemos un ámbito de trabajo de acceso a la justicia en la Federación, adaptamos un documento que daba información a las personas sobre las oficinas de atención al ciudadano y atención a las víctimas, que creo que son bastante desconocidas. Existen siete oficinas en toda Galicia, dan una atención gratuita a las personas que son víctimas en procesos judiciales. Hicimos una adaptación a lectura fácil de esa información. Esta otra que aparece aquí es una guía de productos de apoyo que hicimos con el Colegio Oficial de Terapeutas Ocupacionales y recoge en lectura fácil un montón de productos de apoyo, qué son, para qué sirven, ¿no? Bueno, cómo se utilizan. Después también trabajamos en el ámbito más cultural, adaptamos a lectura fácil los programas de manos del Centro Dramático Galego, algunas obras de teatro que, pues, también cuentan con lengua de signos, subtitulado y programas de mano adaptados a lectura fácil. Todos los años adaptamos varios programas de mano y hemos adaptado algún cuento infantil, que como veis ahí, uno se llama Alboreta Arlequina y otro es de los Balbinos. De los Balbinos aún no está presentado, está a punto de presentarse y tiene que ver con museos de Galicia. Después tenemos un proyecto de adaptación de documentación jurídica, ya lleva desde el año 2019. Se inició como un proyecto piloto en el Juzgado de Familias de Santiago, sobre todo, bueno, dedicado a apoyar a las personas con discapacidad intelectual en los procesos de modificación de la capacidad de obrar, y ahora son procesos de apoyos. Y ahora está extendido a cualquier juzgado de Galicia en el que participe cualquier persona con discapacidad que tenga dificultades de comprensión y que solicite el juez o el fiscal o su abogado o la propia persona que toda su documentación esté adaptada a lectura fácil. Cuando empezamos adaptábamos la sentencia, solo la sentencia, pero los juzgados enviaban a la persona no solo las sentencias, también el informe forense, el informe de su trabajadora social de referencia, toda esa documentación también la recibía la persona. Entonces ahora adaptamos todo el procedimiento, toda la documentación que recibe la persona está adaptada a lectura fácil, cuando nos lo solicitan, ¿vale? Nosotros recibimos la solicitud desde el juzgado, aunque lo pida cualquiera de las personas que participan en el procedimiento judicial, desde la Federación recibe la solicitud desde el juzgado. Lo puede solicitar cualquier juzgado de Galicia. Y no solo estar circunscrito a personas con discapacidad intelectual, a cualquier persona con discapacidad que lo solicite, bueno, que lo necesite, como recoge la ley. La reforma de la ley establece que cualquier persona con discapacidad que necesite adaptaciones en las comunicaciones de los procesos judiciales puede pedirlo. Y no solo en procesos de apoyo a la capacidad jurídica, sino como víctima, como demandado, ¿vale? Cualquier persona con discapacidad en cualquier figura de un proceso judicial. Después también fomentamos los clubs de lectura fácil, hemos trabajado mucho con la red de bibliotecas de Galicia y también dentro de nuestras entidades para promover la creación de clubs de lectura fácil, que son clubs de lectura que leen libros en lectura fácil, ¿no? Se hace una lectura compartida, se lee un libro y se acaba. Y también promovimos mucho que los clubs de lectura se hicieran en la comunidad, ¿no? Se hicieran en las bibliotecas de la red, de la red de bibliotecas de Galicia. ¿Cuáles serán los beneficios de los clubs de lectura fácil? Es una actividad que tiene que ver mucho eso con el bienestar emocional, el bienestar personal, con acceso a la cultura. Las personas recuperan el gusto por la lectura, son una puerta a la cultura, a los nuevos intereses, mejoran el nivel de comprensión lectora, estimulan la memoria, fomentan la inclusión y la socialización, ¿no? Tú participas en un club con otras personas, a veces solo con personas con discapacidad, otras veces con personas que los clubs de lectura están abiertos a otras personas en la red de bibliotecas y se puede anotar quien quiera y son grupos de inclusión mixtos y mejoran la autoestima. Y hasta aquí lo que os quería contar. Muchas gracias, Loli. No te preocupes, que no te excediste demasiado de tiempo y yo creo que merecía la pena escucharte y todo el trabajo que hacéis. Yo creo, Carla, que un minutito, dos o tres para preguntas sí que tenemos, ¿verdad? Pues adelante aquellas dudas que tengáis. Boa tarde, bueno, enhoraboa a todas polas vosas intervencións. Eu quería vos facer unha pregunta e é que, bueno, falamos un pouco do proxecto Rumbo, non, que compartimos pois as entidades e demais, e quería preguntarvos si vedes factible e posible, bueno, pois poñer en marcha conxuntamente por parte de todas as entidades que estamos aquí presentes, pois algunha das iniciativas que comentastes. Bueno, eu creo que sería positivo que a colaboración de todas as entidades que participamos nese proxecto pois chegáramos a digamos, establecer o que estuvemos a desenvolver este ano, no? O que estuvemos traballando, esas necesidades que quixemos visibilizar e reivindicar para que, bueno, pois, as administracións, non, pois, escoiten e vexan e replantexen e reconfiguren un pouco a carteira de servicios, non? E escoitar as persoas que teñen esas necesidades, cales son as súas demandas, cales son as súas necesidades. Eu creo que, bueno, que si en conxunto seguíramos traballando nese obxectivo, se podría conseguir, non? Por que non? Se queres dicir.